Esta é oficialmente a fin de semana da cultura, o motivo a celebración en Pontevedra do Culturgal. A Feira de Industrias Culturais de Galicia abrióse as súas portas e por este espazo pasarán durante toda a fin de semana milleiros de persoas. Así que se queredes coñecer máis sobre este e outros eventos da fin de semana, estade ben atentos porque comezamos. Como non podía ser de outro xeito, comezamos a senda cultural con este evento. A programación da Festa da Cultura Galega dividirase en 5 espazos: o espazo foro, o espazo libro, o espazo carpa, o infantil e o de arte contemporánea. En total, máis de 80 stands en máis de 120 actividades. Máis de 15.000 persoas daránse cita esta fin de semana neste espazo. A Feira das Industrias Culturais achega nesta 12ª edición unha programación para todos os públicos, dende as novidades editoriais no espazo libro, pasando polo último en audiovisual e en música e rematando cos avances das novas tecnoloxías. En total, 120 propostas que se desenvolverán nos 5 espazos deste evento: exposicións, debates, presentacións e ata concertos. Un dos colofóns desta cita o porá a banda Marful, acompañada da exconcursante de Operación Triunfo, Sabela Ramil. Toda a programación está disponible en culturgal.com e as entradas podedelas mercar en ataquilla.com. Pero este non é o único evento da fin de semana. A Senda Cultural de hoxe traenos outras exposicións nas Rías Baixas. Comezamos coa mostra Picasso, a viaxe do Guernica. A Praza de España de Pontevedra acolle dende hai unhas semanas a mostra Picasso, a viaxe do Guernica, unha exposición na que se ofrece un percorrido histórico da obra máis popular deste artista español. Unha viaxe dende a súa creación en París en 1937 ata o seu emprazamento ao Museo Nacional Centro de Arte Reina Sofía en 1992. Todos os espazos desta exposición pretende poñer de manifesto tanto o contexto histórico no que foi realizada a obra como a súa posterior importancia e significado. Esta sala de 200 metros cuadrados inclúense audiovisuais, de producións fotográficas e mesmo cartéis da época. A mostra divídese en 5 grandes ámbitos que repasan o percorrido e as distintas fases do Guernica, unha obra que viaxou por todo o mundo durante máis de 40 anos e que agora, grazas á Caixa e ao Museo Centro de Arte Reina Sofía, poderedes descubrir en Pontevedra ata o 13 de decembro. Continuamos na Senda Cultural con dúas exposicións dispoñibles no Museo de Pontevedra. A primeira é Galaicos, un pobo entre dous mundos. O obxectivo desta mostra é dar a coñecer o patrimonio arqueolóxico e cultural de Galicia, e máis concretamente, da nosa provincia. Galaicos, un pobo entre dous mundos, achega a historia da nosa comunidade entre dúas épocas, o crepúsculo da Idade de Bronce e o século VI. Ademais, esta exposición funciona tamén como un nexo de unión entre o Atlántico e o Mediterráneo. E todo grazas a estes obxectos arqueolóxicos orixinais e emblemáticos. Esta mostra divídese en 5 ámbitos cronolóxicos e conta con máis de 60 pezas. Ademais, nela ofrece información sobre algúns xacementos da provincia de Pontevedra. Galaicos, un pobo entre dous mundos, estará disponible no sexto edificio do museo ata o 2 de febreiro. Outra das exposicións que poderedes visitar esta fin de semana no Museo de Pontevedra é Inventio Mundi. Na mostra Inventio Mundi, Galicia nas viaxes transoceánicas séculos XV e XVII fais un percorrido pola Galicia navegante. Ademais, con esta mostra producida polo Consello da Cultura Galega, conmemórase o 5º centenario da saída da expedición Magallanes-Elcano, que completaría a primeira circunnavegación do planeta. Inventio Mundi poderá visitarse ata o 14 de xaneiro no edificio Sarmiento do Museo de Pontevedra.
Outra das mostras que poderedes visitar esta fin de semana está disponible no Café Moderno Fundación de Pontevedra, a mostra Conde de Arte. No Café Moderno Fundación de Pontevedra podedes gozar dun novo proxecto expositivo. Conde de Arte, unha ollada infantil, a colección de arte a Fundación máis contemporánea. Trátase dunha montaxe deseñada e concibida para nenos e nenas dende un punto de vista pedagóxico para chegar á arte aos máis pequenos. Aquí os rapaces poderán coñecer os conceptos e temas presentes ao longo da historia da arte dun xeito lúdico e a través dunha selección de obras contemporáneas da colección de arte a Fundación. Conde de Arte poderase visitar ata o vindeiro 11 de xaneiro, de luns a venres, en horario de 5:30 a 8:30 e os sábados tamén de 11 a 2. Por último, na capital da provincia, esta fin de semana poderedes visitar na Praza de Ourense a exposición Desartellando o amor romántico. Beatriz Ciscar, Cristina Saiz, Lorena Oliver e Cristina Pontanilla. Elas son as 4 autoras destas imaxes. Fotografías que pretenden poñer fin á nociva mitoloxía do amor romántico. Matrimonios que duran o tempo por cuestións sociais ou religiosas, creer que os celos son un sinal de amor ou pensar que a rana se converterá en príncipe. Falacias cotiás que co paso do tempo acaban converténdose na semente da violencia machista. Esta exposición do Concello de Pontevedra permanecerá na Praza de Ourense ata o 23 de decembro. Rematamos a senda cultural cunha exposición que está disponible en Arcade. A mostra da Deputación de Pontevedra rompe só en igualdade. Esta mostra reivindica a igualdade entre homes e mulleres e a concienciación social visualizando a posición de asimetría e discriminación da muller nas distintas sociedades. A exposición, creada por Isabel Blanco e Irene Silva, está representada polas famosas bonecas Barbie. Con este proxecto recalcase a importancia do xogo para a educación, tamén para a transmisión de valores e para a formación dos máis pequenos. Rompe só en igualdade pode visitarse na Rúa do Peirao de Arcade ata 11 de decembro. Continúa o apoio escena cun novo encontro de teatro afeccionado. Esta iniciativa do Concello de Poio pretende achegar as compañías locais de teatro aos veciños. Mañá será a quenda de Moura Teatro. Este colectivo presentará a obra Alabar Colón. A cita é ás 9 da noite no Centro Cultural Saemilla de Rasó. A entrada é de balde. Rematamos a senda cultural con música e o facemos co concerto que dará mañá a banda Holy Water na Sala Carma de Pontevedra. Holy Water presentará mañá en Pontevedra Arboreal, un concerto no que o rock and roll fará vibrar a todos os asistentes. A cita é na Sala Carma de Pontevedra ás 10 da noite. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero atentón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.